Você já parou para pensar no quanto a Biblia guarda misterios que ainda hoje nos surpreenden? Entre todos os libros sagrados, se destaca pelo seu misterio, suas profecias e revelações surpreendentes, o libro de Isaías. Isaías é considerado dos libros máis complexos e enigmáticos da Biblia. Por qué? Porque suas profecias, símbolos e mensaxes parecen transcender o tempo, apontando para eventos futuros e até para o propio Cristo. Oye, vamos a explorar os misterios ocultos neste libro fascinante e as revelações que podem te chocar. Prepárese para unha jornada de descobertas e, agora faz sentido. Primeiro, vamos falar das profecias mesiánicas e Isaías. Você sabía que o propio nome do profeta já indica súa importancia? Isaías significa, salvação do Señor, e súas palabras apontan exactamente para a vinda de Jesús Cristo centenas de anos antes de súa chegada. Por exemplo, Isaías 53 fala sobre o servo sofredor, unha descrição impresionante do sofrimento e da morte de Jesús. Esas palabras parecen ter sido escritas séculos antes dos eventos. Mas a sorpresa maior é a quantidade de símbolos, códigos e detalles que parecen apontar para un significado máis profundo. E aquí está o primeiro misterio. Alguns estudiosos acreditan que Isaías contén códigos que revelan eventos futuros, até mesmo precognitivos. Será que há unha mensaxe ocultada, esperando ser descoberta? Outro aspecto que impresiona é a natureza de súas profecias sobre Judá e Jerusalén. Isaías prevé a queda, a destruição, mas tamén con acento agudo a restauração e a esperanza. Como un enigma, ele mostra ciclos de destruição e renovação. Mas o que máis choca aos estudiosos é a ligação de Isaías con acontecimientos futuros. Algumas interpretações sugeren que ele anteviu eventos do século XX, con referencias a guerras e nações. Será que Isaías foi unha especie de profeta do futuro? E há aínda un tema moito interesante. As referencias ao Cordeiro e ao Fillo de Deus, que aparecen medio as mensaxes. Isaías fala de un Mesías que virá para salvar o mundo. Unha previsao que se encaixa perfeitamente na figura de Jesús Cristo. É o máis chocante. Alguns interpretan esas pasaxes como sinais de que Isaías tamén con acento agudo aponta para un evento final, unha grande revelação que aínda está por vir. Sería un aviso? Unha esperanza? Entao, porque o libro de Isaías é considerado o máis misterioso da Biblia. Porque súas palabras ocultas, simbolismo e previsões mostran que ele é máis do que un simples libro antigo. Ele é unha chave para entendermos misterios profundos do pasado, do presente e do futuro. É a revelação máis chocante de todas? Talvez, tudo que Isaías tentou nos mostrar é que Deus ten un plano enorme, cheio de segredos e revelações que aínda vamos desvendar. Fique atento, porque o misterio de Isaías pode mudar súa visão sobre a Biblia, sobre Deus e sobre o futuro. A verdadeira revelação pode estar ben diante dos seus ollos. E aquí está o primeiro misterio. Alguns estudiosos acreditan que Isaías contén códigos que revelan eventos futuros, até mesmo precognitivos. Será que há unha mensaxe ocultada, esperando ser descoberta? Outro aspecto que impresiona é a natureza de súas profecias sobre Judá e Jerusalén. Isaías prevé a queda, a destruição, mas tamén con acento agudo a restauração e a esperanza. Como un enigma, ele mostra ciclos de destruição e renovação. Mas o que máis choca aos estudiosos é a ligação de Isaías con acontecimientos futuros. Algumas interpretações sugeren que ele anteviu eventos do século XX, con referencias a guerras e nações. Será que Isaías foi unha especie de profeta do futuro? E há aínda un tema moito interesante. As referencias ao Cordeiro e ao Fillo de Deus, que aparecen medio as mensaxes. Isaías fala de un Mesías que virá para salvar o mundo. Unha previsão que se encaixa perfeitamente na figura de Jesús Cristo. É o máis chocante. Alguns interpretan esas pasaxes como sinais de que Isaías tamén con acento agudo aponta para un evento final, unha grande revelação que aínda está por vir. Sería un aviso? Unha esperanza? Será que Isaías foi unha especie de profeta do futuro? E há aínda un tema moito interesante. As referencias ao Cordeiro e ao Fillo de Deus, que aparecen medio as mensaxes.
Isaías fala de un Mesías que virá para salvar o mundo. Unha previsao que se encaixa perfeitamente na figura de Jesús Cristo. É o máis chocante. Algúns interpretan esas pasallens como sinais de que Isaías tan ve con acento agudo e me aponta para un evento final, unha grande revelação que aínda está por vir. Sería un aviso? Unha esperanza? Entao, porque o libro de Isaías é considerado o máis misterioso da Biblia. Porque súas palabras ocultas, simbolismo e previsoes mostran que ele é máis do que un simples libro antigo. Ele é unha chave para entendermos misterios profundos do pasado, do presente e do futuro. É a revelación máis chocante de todas. Tal vez, tudo que Isaías tentou nos mostrar é que Deus ten un plano enorme, cheio de segredos e revelações que aínda vamos desvendar. Fique atento, porque o misterio de Isaías pode mudar súa visao sobre a Biblia, sobre Deus e sobre o futuro. A verdadeira revelação pode estar ben diante dos seus ollos.